xuvenil ou algunha outra cuestión que nos plantexaba máis dúbidas, o que agardamos é que precisamente nesa primeira reunión deste Consello se pode abordar como debe funcionar e como se debe compor de cara ao futuro. Gracias, Rubén. Paco, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todas e todas, compañeiras e compañeiros de corporación. O Grupo Municipal do PSDG-PSOE non vai en absoluto poñer en dúbida os méritos de ningún dos dous membros propostos pola Xunta de Goberno deste Concello. Si entendemos que o procedimento máis axitado tería sido presentar un conxunto de nomes, dígase 5 ou 6, e chegar a un acordo na Xunta de Voceiros por consenso. Por ese motivo, non como rexeitamento das persoas propostas en absoluto, senón polo procedimento seguido, o Grupo Municipal Socialista vaise abster. Mais nada, moitas grazas. Gracias, Paco. Señor Brunete, a súa quenda. Boa tarde, gracias, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, deixamos claro que o que hoxe somete a consideración de pleno é a elección dos dous expertos e non a elección do resto dos integrantes, que en principio é competencia do Goberno. Ben é certo que nós teríamos preferido que esa designación do resto dos integrantes se fixera integrando tamén o parecer dos grupos municipais ou cando menos asegurando a objetividade no proceso, objetividade que entendemos que non queda absolutamente garantida. Digo isto porque nós non temos nada en contra de que se inclúa a asociación Barrio Pía, que por outra banda ten un nome moi ornitolóxico e por lo tanto moi medioambiental, pero entendemos que hai outras moitas máis asociacións que teñen dereito a participar e a elección que fixe o Goberno Municipal é máis unha elección subxectiva e endogámica que unha elección que garanta a pluralidade no tocante á participación. E xa no que respecta a designación dos expertos, teríamos preferido que quedase en riba da mesa a fin de acadar un consenso e a fin de evitar un debate ou unha votación proxectada sobre dous profesionais que en principio que nos merecen todo o respecto. Como xa comentamos na xunta de voceiros, nós teríamos preferido efectivamente, como tamén apuntou agora o señor Reyes, que se presentara unha listaxe máis amplia, unha terna, un número máis amplio de nomes e de expertos que pudésemos consensuar dos deles. Nós non temos evidentemente nada en contra do profesor Lemada Rodicio, non hai nada que obxetar. En outro caso, é dicir, sen que isto supoña menoscabo do seu crédito e da profesionalidade deste docente, si entendemos que concurre algunha nota de trazabilidade política que probablemente non sexa a mellor carta de presentación para estar nun consello ou que de algún xeito introduce algunha dúbida a respecto, digamos, non sei se da independencia do parecer, non? E despois, por outra banda, entendemos tamén sen menoscabo do currículum deste profesional que poderíamos ter atopado outros profesionais cunhos coñecementos máis sustantivos sobre a materia de medio ambiente. Pensemos, por exemplo, en cuestións de mobilidade ambiental, en cuestións de huella de carbono, etcétera, etcétera. Este é o motivo polo cual non vamos a apoiar esta proposta, imos votar en contra, xa digo, amosando todo o noso respecto persoal, pero entendemos que precisamente cando se traen nomes a un pleno, se debe facer un esforzo de consenso e non sería tan difícil acadar ese consenso a pouca que fose a vontade do grupo de goberno. Nada máis, grazas. Moitas gracias, señor Brunete. Señor Xanduro, segunda quenda. En primeiro lugar, respondendo ao compañeiro Rubén, como ben saben el e todos estes compañeros, nas xuntadas que mantivemos previamente, o que acordamos é que este proceso de nomear os representantes no Consello Municipal de Medio Ambiente era simplemente a vía oficial e administrativa para constituir ese Consello e poder facer unha modificación no seu regulamento na liña de que calqueira persoa e entidade que manifestar explícitamente a súa vontade de participar no Consello poidera facelo. Este era un trame administrativo. Logo a min xa se me escapa o que nesta corporación se entende por consensuar, se entende por dialogar. Que eu teña contado, de aí a 2 meses xuntámonos 2 veces, enviamos a cada un dos grupos as propostas do grupo de goberno, tuveron tempo abondoso para respostar e suxerir os nomes que quixeran e polo de agora o único que vexo é bloqueo. No pleno anterior hubo que bloquealo, neste pleno parece ser que tampouco o profesor Pablo Meira é do seu gusto. Xuntámonos hai canto tempo, señor Brunete, hai 15 días, propúxenlle estes nomes, non recibí ninguna comunicación en contra. Se iso é a súa interpretación do diálogo,
Discúlpenme, pero non é a miña. Este goberno fixo un esforzo en transmitir a súa intención e en agardar algunha chega por parte da oposición municipal. Polo de agora, cando menos do seu grupo, non recibimos ninguna. Entón, pois acusar este goberno de falta de consenso pareceme dunha hipocresía espectacular. Así que, pois sinto moito, non comparto a súa opinión, manteño sobre a mesa a proposta que xa coñecía dende hai 2 meses e voten no que consideren e teñan en ben facer. Algo que engadir, Rubén? Paco, algo que engadir? Señor Brunete? Sí, no mes pasado, no pleno pasado, o asunto quedou en riba da mesa porque o asunto, tal e como viña plantexado, inducía a confusión e, de feito, pois incluso houve grupos políticos que presentaron emendas a cuestións que non eran susceptibles de ser enmendadas, non? E por unha cuestión, pois ata de seguridade xurídica e de claridade quedou en riba da mesa, non por un ánimo de bloqueo do Grupo Popular. E di vostede que tivemos tempo de formular obxeccións. Mire, o que sucede que non hai moito tempo, hai unhas semanas, vostedes nos remitiron unha proposta de expertos que en concreto incluía os nomes de doña María Teresa Barral Silva e doña Benita Silva Hermo, e desapareceron. Quero dicer que son vostedes os que fixeron oscilar os nomes, non somos nós os que obstaculizamos gratuitamente. Pois eu creo que por unha cuestión de honestidade, pois tamén se pode comentar, non? E non tomar os demais por parvos. Nada máis, grazas. Imos a pasar a votación, xa tiveches as túas quendas. En todo caso, podría facer o uso da miña e non entro nun debate no que non participei respecto ás xuntanzas dos grupos, tan solo decir que estamos a escoller 2 expertos e que Compostela Aberta de momento non tramitou altas ou baixas de militancia, non existe militancia individual, máis alá de simpatías que poida eu descoñezo haber ou non haber. Nadie milita ou non milita en Compostela Aberta. O señor Agustín move a cabeza, pero cando queira podémoslo convidar a unha xuntanza que está ben recibido e non imos a pedir o carnet ou non de pertenza a un movimento cidadán. Somos así a veces hippies e non pedimos as cousas tradicionais da militancia, pero bueno, un pouco por desdramatizar o debate máis alá dos perfiles profesionales solventes da xente, que eu supoño que, como toda na vida, son independentes das simpatías ou non das simpatías en caso de ser o caso, e que creo que quedan blindados, porque, como se decía hoxe na xunta de portaveces, ninguna persoa é neutro nas súas posicións vitais. Dito isto, pasamos a someter a votación. Señor secretario, a iniciativa. Votos a favor da proposta da alcaldía de nomeamento de 2 expertos en temas medioambientais como membros do Consello Municipal de Medio Ambiente. Votos a favor? PNG, Compostela Aberta. Votos en contra? Abstencións? A proposta queda aprobada. Pasaríamos ao cuarto dos puntos do orde do día, que é unha proposición do Partido Popular sobre a regularización e apertura dun procedimento para facilitar a recuperación e reapertura de 4 quioscos. María Antón. Grazas, alcalde, boas tardes a todas e todos. No ano 2000, o Concello de Santiago e a Confederación Galega de Minusválidos, COGAMI, asinaban un convenio que tiña unha doble finalidade: integrar a persoas con minusvalías do termo municipal de Santiago no mundo laboral e ao tempo que se prestaba un servizo conxunto da cidadanía. No marco deste convenio, instaláronse na nosa cidade de Santiago 4 quioscos para a venda de periódicos, revistas, xeados e lambetadas que incluían un servizo de aseos. Os quioscos situados en Son 23, Alameda, hoxe na Praza de Vigo e na rúa Bernardo Varela de Vázquez, que sustituían os que estaban no convenio ubicados na Praza da Rosa e no Porto do Camiño, estiveron funcionando ata fai case 1 ano e medio, cando a empresa encargada do servicio iniciou un proceso de liquidación e anunciou o peche dos quioscos que mantiñan diversos lugares de Galicia, entre eles en Santiago de Compostela. É verdade que a visión dun quiosco tradicional baseado na venda de xornais e revistas pode non ser, hoxe en día, un negocio rendible, xa que os avances tecnolóxicos e os costumes sociais están facendo desaparecer estas instalacións da paisaxe das nosas cidades e vilas. No caso de Santiago, estes 4 quioscos en actividade desde finais de 2014 están a sofrer un abandono e deterioro considerable que se irá agudizando co paso do tempo se non se busca unha solución. E iso é precisamente o que solicitamos ao traer a este pleno esta proposición, que o Goberno abra un proceso de estudo, de reflexión e solución para eses quioscos. Pois primeiro analizando a demanda real e potencial destas instalacións, segundo estudando as posibilidades de ampliar as liñas de negocio, venda e consumo de bebidas incluso in situ, terceiro estudiando a súa colocación ou recolocación, de ser o caso,
Así, se determina o interese por manter estes equipamentos, pois abrir un proceso para recuperar a súa titularidade, xa que, como deberán saber, as instalacións son propiedade de Kogami, abrir un proceso de concorrencia competitiva para a súa concesión, primando nas bases o aspecto social, valorando os ingresos, dependencia, situación de desemprego prolongado, etc. Pode incluso que se detecte que só hai demanda para 2 instalacións ou que efectivamente non se consideran útiles. No caso de que a resposta sexa que non son de utilidade, pois deberíase planificar a súa retirada, recuperando así o espazo público para a cidadanía e recuperando tamén así unha mellora ambiental do lugar. O caso é que entendemos que debe buscarse unha solución a este equipamento que, aínda que nos consta que fixeron un esforzo nestes últimos días despois de que chegara esta proposición ao goberno, pois limpando, por exemplo, os cartéis anunciadores do quiosco de Alameda, pois non é suficiente, e mesmo de perigosa e fácil imitación. Non é o sitio máis aceptado para a promoción municipal, máxima cando ten a súa disposición entre 3 MUPIs por toda a cidade infrautilizados e con informacións extemporáneas, todas caducadas. E, por certo, unha suxestión, además de pegar novos cartéis, tamén poderían de paso limpar a estructura do quiosco que reborda a sociedade por todas partes. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, María Antón. Rubén, a súa quenda. Moitas grazas, alcalde. Desde o noso punto de vista, a desaparición da rede galega de quiosco supuxo pois, un dobre problema en Santiago de Compostela, non? Por unha banda, e o máis importante, pois un drama laboral duns traballadores e dunhas traballadoras que perderon o seu posto de traballo no peor momento posible e ademais cunhas características pois, de grande dificultade de reinserción laboral, non? Por outra banda, o outro problema é o mantemento dunhas instalacións que, a pesar de non ter uso, pois siguen a ocupar un espazo público, en algúns casos ocupando pois incluso unha parte importante da beira rúa, como é o caso, por exemplo, do quiosco da Praza de Galiza, non? Por certo, creemos que non é o espazo máis acaído, o dos quioscos, para unha exposición sobre unha cuestión como o centenario das Irmandades da Fala, pero, bueno, ese é outro debate, non? Nese sentido, o que sí que nos parece ben é a proposta do Partido Popular de sacar novamente a concurso público estes espazos, tendo en conta na súa licitación que ten que ter un peso determinante, como xa se viña facendo, as cláusulas de tipo social. Para iso, creemos que é indispensable facilitar o máximo posible as condicións, non? Si fose posible, creemos que sería moi importante chegar a un acordo de cesión das actuais instalacións, xa que non son de titularidade municipal, o que de titularidade municipal é o espazo público e a cesión do mesmo, pero non as instalacións, que son, neste caso, da empresa que agora mesmo está nunha situación concursal da matriz de Kogami. E creemos que tamén, como comentaba a compañeira do Partido Popular, posiblemente habría que estudar a posibilidade de ampliar o abano de produtos que se puideran vender, non? Non somos conscientes de que só con prensa lambetadas pois é un negocio bastante pouco sostível no tempo, non? Mais, si ben seríamos favoráveis á venda de produtos como poden ser refrescos ou xeados, non o seríamos da ampliación da ocupación do espazo de vía pública con novas terrazas como se suxire tamén na iniciativa do Partido Popular, non? Neste momento, como supoño que saberán, estás a proceder noutras cidades de xeito diverso ante unha casuística moi similar, en concreto na cidade de Pontevedra e tamén na cidade da Coruña. Na cidade da Coruña saben que se acaba de adxudicar por 8 anos a extraballadores e traballadoras que viñan prestando ese servizo. En calquera caso, nos o que entendemos é que canto antes se poida abordar en Santiago, pois mellor, non? Mellor porque servirá para crear postos de traballo para persoas con especiais dificultades de inserción e mellor porque permitirá darlle uso a instalacións que neste momento pois están a deteriorar e que están a provocar ademais pois unha mala imaxe en puntos moi emblemáticos da cidade. Gracias, Rubén. Paco, a súa quenda. Gracias, señor alcalde, novamente. Boa tarde.
Ben, estamos a falar dos quioscos situados na Alameda, na Avenida Son 23, Praza de Vigo, Rúa Bernardo Barreiro de Vázquez Varela, que supuseron efectivamente no seu momento un auténtico drama laboral. E nos engadimos por atoparse na mesma situación ubicado na Rúa do Hórreo, que, por certo, en máis de unha e de dúas ocasións, o Grupo Municipal Socialista en diferentes comisións ten solicitado que se lle busque unha solución a dito quiosco. Todos eles permanecen dende hai tempos en actividade, abandonados, dando unha lamentable imaxe da cidade por se encontrar cheos de cartéis anunciadores, pintadas, cristais rotos, cun considerable deterioro estético e arquitectónico. Estes quioscos son, xunto coa falta de actividade das cafeterías da estación de autobuses e do Auditorio de Galicia, exemplos de inactividade do goberno de Compostela Aberta. Nos entendemos que gobernar é adoptar solucións e, por iso, dende o Grupo Municipal Socialista, solicitamos ao goberno que a maior brevidade posible regularicen a situación destas instalacións, facendo viable a súa explotación. Así mesmo, o Grupo Municipal Socialista entende que se en algún caso non se pode manter a explotación destes quioscos, se contemple ben a utilización por parte da Administración ou ben, no último caso, a súa retirada para recuperar así o espazo público. Si o que se decide precisamente a utilización por parte da Administración, podería haber unha serie de usos como, por exemplo, empregarlos como puntos de información turística, cousa que a Asociación de Hostelería ten solicitado en varias ocasións. Mais nada, moitas grazas. Bueno, vou ser eu a persoa que de resposta a proposición, máis que nada porque foi unha persoa un pouco implicada directamente na situación dos quioscos e manexo información de primeira man e creo que compre clarificala no pleno, non? Fago costar o tema competencial porque logo se nos acusa de incumprimento. Evidentemente este é un bo exemplo de cuestións que competencialmente son acción de goberno, aínda que poda haber debate e proposición en pleno e posición incluso da corporación, non? Pero dito isto, varias cuestións. Como ben se dixo aquí, hai unha cesión de uso público para unha serie de instalacións vencellados ao grupo Kogami, a unha das empresas venciadas ao grupo, que, como todos vos sabedes, entrou nunha vía concursal que está a piques de pecharse. Eso é unha aclaración necesaria para entender a situación das instalacións que non son propiedade municipal, son eran propiedade dunha das empresas do grupo e en estos momentos están a ser xestionados polos administradores concursales que están a finiquitar o proceso de peche da empresa. Administradores concursales cos cales xa se tiveron varios contactos en alcaldía de cara a explorar a posible reutilización dos devanditos quioscos. Digo isto porque as instalacións non son, por decirlo de alguma maneira, nosas ou públicas ou do Concello e forman parte do proceso de peche, do proceso concursal e do proceso de negociación dos propios administradores que me consta que queren pechar o proceso. Evidentemente, nos compartimos o fondo da iniciativa. É necesario reutilizar as instalacións, é necesario conseguir a súa cesión ou algún tipo de acordo que conleve a posta a disposición do grupo de goberno, e en este caso do conxunto da corporación, para iniciativas tamén vencidas a economía social. E o que pasa é que hai varios problemas, é dicir, non vai haber unha cesión gratuita das instalacións por parte dos administradores concursales, non están en disposición de facer unha cesión gratuita, levan tempo de alguna maneira ofertando a posibilidade de algún tipo de acordo económico, como se adoptou en algunha cidade. Creo que en Pontevedra e en Coruña chegaron a un acordo económico e son os modelos que se están a estudar. E, bueno, un pouco por alusión ao que decía María Antón, é dicir, o tema da reutilización de 4 quioscos no proceso das Irmandades da Fala foi independente a presentación da moción, foi unha petición xa cursada aí bastante tempo e no que único que se pretendía era utilizar esos espacios de cara a visibilizar a campaña. De feito, non se asinou un acordo no que os propios administradores concursales nos pedían de alguna maneira renunciar á reutilización dos espacios, incluso a ese proceso aberto das propias edificacións, vale? É certo que a posición do Concello, canto menos é feble nunha cuestión, fixo unha cesión de uso público
no ano 2000 por un período que caducou e non se renovou en ningún momento. E é unha cuestión que de alguma maneira debilita a posición municipal. Resumindo, os contactos existen dende hai meses, dende o outono, cos administradores concursales. Eu creo que sí que hai que acelerar o proceso de alguma maneira, pechar seguindo o modelo de cidades como Pontevedra e Coruña. Eso é posible dentro do acordo cos administradores, porque eles queren de alguma maneira finiquitar e colocar o paquete completo ou non. E logo, bueno, sí que destinalo á economía social, e hai peticións des traballadores e dos responsables da propia empresa para volver a reutilizalos, pero teria que ir un proceso aberto vencirado, bueno, pues ese perfil de economía social, ¿no? Esto digo, bueno, porque todas as xuntanzas que hubo foi directamente con a alcaldía, por eso estou intervindo hoxe aquí para decir que imos a votar a favor e para dar a información respectiva respecto a esta cuestión. Nada máis, gracias. Simplemente, pois, solicitar que siga na negociación o grupo de goberno, tendo en conta ademais o que di o propio convenio nas súas cláusulas sextas e séptimas, coido que o Concello ten unha posición razonable para poder facer ese tipo de negociación, porque o convenio di que estará vixente 4 anos a partir da súa asinatura, prorrogado automáticamente por idéntico período, que ademais o Concello reservase a potestade de rescindir a autorización en caso de incumplimento por parte de Cogami, e así mesmo di que o Concello podería adquirir os quioscos aseo logo do pagamento do seu valor de venda, que imagino que co período de amortización pois non sería moi costoso, e que no caso contrario Cogami estaría obrigada a retirar as instalacións da vía pública nun prazo non superior a 2 anos, perdón, a 2 meses desde o cesamento da actividade, o cal xa estamos tamén nese momento. Nada máis, grazas. Moi ben, algo que engadir, Rubén? Si son unha cuestión, eu creo que no que existe coincidencia en que o mellor escenario posible, desde logo, é a reutilización desas instalacións por ese doble motivo, unha por non ter esas instalacións infrautilizadas ou ocupando espazo público, e en segundo lugar porque creo que é mellor que existan e que creen postos de traballo a que simplemente se retiren os quioscos, non? Por lo tanto, eu creo que neso supoño que hai que coincidencia do conxunto da corporación, non? E entendo tamén os argumentos que esgrimía o alcalde, porque, bueno, tamén coñezo posiblemente non con tanta profundidade, pero coñezo a casuística específica deste conflito e a situación concreta ahora mismo da rede, incluso de como se está xestionando en outras cidades, non? Eu no que discrepo é na cuestión de que o Concello este nunha posición de febleza, non? Por que? Por unha cuestión, porque a mí pareceme lexítimo e razonable que os administradores concursais non queiran ceder gratuitamente pois unhas instalacións. Ahora, en fin, supoño que os administradores concursais non é a mellor opción ter que pagar o traslado desas instalacións, pois non sei exactamente para que, máis que para a ferralla, non? Por lo tanto, eu creo que nunha xestión razonable e equilibrada pois se poda topar un punto de encontro que sexa favorable para os intereses dos administradores concursais, que sexa favorable para os intereses do Concello e que permita facer unha nova licitación onde, tendo en conta eses criterios de carácter social, pois se poidan crear postos de traballo para xente que, como digo, pois ten moi difícil incorporación ao mercado laboral se non é con medidas deste tipo, non? Con respecto ás ubicacións, pois eso é evidente, non? Quero dicir, non é o mismo ter un quiosco no final de Xoán 23 coa avenida do Burgo das Nacións que ter un quiosco pois na Praza de Roxa ou na Praza de Vigo, non? Eso é evidente, non? Entonces, eu creo que o que habría que facer é realizar un estudio de mercado mínimamente realista antes de facer esa licitación e onde se tería que pôr negro sobre branco o tipo de condicionantes e poder estudar que tipo de produtos se podrían vender neses quioscos, non? Eu, como decía antes, o que creo que non sería o modelo máis aqueido é o de, na práctica, pola vía detrás, facer novos establecementos de hostelería, non? Ao final, un quiosco que teña terrazas, pois non deixa de ser unha cafetería con terraza, non? E creo que ese non é o camiño. Outra cousa é poder flexibilizar algún tipo dos produtos que se venden para poder complementar esa oferta e, por tanto, facelos pois máis rendíveis, non? Gracias, Rubén. Paco, algo que engadir?
Bueno, eu simplemente reiterar, que antes non lle digo un minutero, que recollemos o mandato, elévenas, entón haberá que chegar a un acordo, pero si unha aclaración, eu a sensación que tiven en todo momento, porque hubo contacto co grupo Kogami, é que o proceso está absolutamente desvenciado do grupo, en canto aos administradores concursales, nada teñen que ver xa, non están, non son xuez, nin parte, nin actúan, é dicir, os administradores actúan de alguma maneira vía finiquito do que era a empresa, e Kogami non ten incluso nin palabra nin incidencia no proceso que puden testar nas diferentes reunións, porque hubo tamén reunións con Kogami para falar do tema, claro. E bueno, retomarei os contactos de cara un pouco a traballar no que quedara máis ou menos orientado, que era que seguir o modelo de Pontevedra ou Coruña para poder reutilizar os tal, e bueno, comprometo a ter tamén informado a Xunta de Portavoces respecto á oferta que haxa o tanto do asunto. Non, o noso voto vai ser favorable. Señor secretario. Enténdese por unanimidade? Unanimidade. Sí. Bueno, pasaríamos ao punto número 5, que é a proposición tamén do PP sobre a licitación e inicio das obras de reurbanización da Rúa Cañoteira en Meixón Frío. Sí. Moitas gracias, señor alcalde. Traemos, boas tardes a todos e a todas, traemos novamente ao pleno a realización desta obra que formulamos hai medio ano e que acabamos por retirar ante o compromiso do Goberno para a súa execución. A pesar do tempo transcurrido, non vimos ningún avance, aínda que queremos pensar que houbo unha confusión por parte do Goberno, tal e como sinalamos no texto desta proposición. Por iso tratamos de clarexar o acontecido e concretar o compromiso do Goberno con esta obra. A mellora da Rúa Cañoteira, que enlaza a Rúa do Tambre co Camiño dos Vilares na zona de Meixón Frío, é unha necesidade que debe ser incluída entre as prioridades da acción municipal. Trátase de darlle unha solución a unha situación de inseguridade vial e a unha millora dos servizos que ven reclamando e padecendo a veciñanza dende hai tempo e que continúan na actualidade, como podemos comprobar no mesmo lugar cos veciños da zona. No anterior mandato redactouse un proxecto básico e de execución para esta obra que, por indicación da propia veciñanza, foi modificado para adaptarlo ás súas demandas que consideramos no seu momento razoables e axeitadas. Entre elas, e como principal, a dirección única para ampliar a superficie de beiravías e facilitar o tránsito peonil. A intención do anterior goberno municipal do Partido Popular era poder financiar o proxecto que carecía dunha dotación orzamentaria específica nos orzamentos do Concello coas baixas producidas na adxudicación de 3 obras incluídas na programación da Diputación Provincial para o ano 2015. Así lle foi comunicado no seu momento ao organismo provincial para que se tivera en conta esta posibilidade incluíndose no plan complementario. Estas obras do plan complementario teñen un carácter de supletorias e financiase con cargo aos remanentes que poideran xerar por anulacións do proxectos ou baixas de licitación, así como polos suplementos de crédito que se poideran aprobar condicionando a Diputación a súa aprobación definitiva a que efectivamente se produzan os remanentes, cousa que neste caso tiña acontecido. A obra da Rúa Cañoteira estaba en disposición, pois, de formar parte do plan adicional co que a Diputación tiña previsto incluir as obras recollidas no plan complementario de 2015. A iniciativa que presentamos hai 6 meses foi retirada logo de que o alcalde asegurara na sesión plenaria que a obra estaba no proceso do pos aprobado o proxecto e pendente de execución, indicando que o grupo de goberno compartía a necesidade da obra. Pero o certo é que, pola información de que dispoñemos, a obra non está incluído entre as previstas no Plan de Obras e Servicios pos do 2016 da Diputación, nin tampouco nas propostas do Concello para o PAS. Curiosamente, na proposta para o PAS presentada hai unhas semanas, inclúese unha millora sin dúbida necesaria na parroquia de Marrozos no vial Cañoteira-Outeiro, que quizáis se confundira coa solicitada por este grupo para a Rúa Cañoteira na zona de Meixón Frío. Este é o motivo polo que retomamos novamente esta cuestión. O proxecto redactado que se propone executar a través desta iniciativa contempla un orzamento total de 234.000 euros aproximadamente e prevé actuar sobre unha superficie de 1.240 metros cadrados. Tamén prevé o proxecto a dotación de pasos de peóns para conectar as dúas beiravías que proxectanse nesa rúa, a colocación de tubaxes de aguas pluviais, traballos de drenaxe e renovación da rede de abastecemento. O prazo de execución previsto de acordo co proxecto é de 4 semanas. Por iso,
é preciso de dispoñer da correspondente previsión orzamentaria e completar o proceso de contratación, razón pola que o noso grupo presenta a consideración deste pleno a adopción do acordo que se contén no texto da proposición, que é a seguinte: que o pleno inste ao Goberno municipal a dar os pasos necesarios para acometer coa maior brevidade posible a licitación, contratación e o inicio das obras de urbanización da Rúa Cañoteira entre a Rúa do Tambre e o Camiño dos Vilares, conforme ao proxecto modificado redactado no seu día, atendendo ás necesidades e demandas da veciñanza. Moitas grazas. Gracias, Agustín, Rubén Cela. De todas maneiras, logo fará a exposición Rafa, pero creo que non está ben orientada a proposición, xo dirá Rafael. Eu digo dentro do punto de vista procedimental. Bueno, ele o comentará logo, é dicir, pero o digo tamén para advertir. No, bueno, Rubén, a túa quenda. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, non sei moi ben a cuestión procedimental. En calquera caso, nos o que sí que creemos é que a urbanización da Rúa Cañoteira pois é unha demanda veciñal xa de hai anos, que estaba polo menos avanzado pois o deseño do que tiña que ser esa actuación, e que había previsto un investimento pois en torno a 200.000 euros para acometela, non? Nos non sabemos se hai equívoco ou non, supoño que xa se dará conta aquí. Se houbo, pois que se clarifique, e se non houbo, pois que se faga actuación, non? Porque o certo é que a Rúa Cañoteira pois é unha rúa pois que está moi transitada por peóns que non teñen un lugar seguro polo que camiñar, e que ademais ten un tránsito de vehículos que, a pesar de ser unha rúa transversal as dúas principais da zona, pois aínda así pois ten un tráfico bastante importante, non? Ademais, nos creemos que nos últimos anos hai outras rúas da zona que sí que se dotaron de beirarrúas, aínda que en algúns casos pois creemos que un investimento bastante alto para o resultado final. Por exemplo, no caso do Son, xusto a continuación da Rúa do Tambre, ou igual que aconteceu na Rúa das Mulas, non? En calquera caso, o que toca agora pois é mirar cara adiante, e o que desexamos é que se actúe pois o máis asiña posible na Rúa Cañoteira como na do Tambre, que esa sí que entendemos que está recollida nas obras previstas cos cartos do POS. Gracias, Rubén. Paco. Boa tarde, alcalde, compañeiras, compañeiros de corporación. A posición do Grupo Municipal Socialista vai ser favorable a esta proposición do Partido Popular, porque o único que queremos pois é a mellora, neste caso, dos veciños e veciñas de Meixón Frío. Agora ben, supoñemos que dende o 3 de abril de 2014, onde se fixo o primeiro proxecto, casi valorado en 192.000 euros, polo Partido Popular, tiveron tempo máis de abondo pois para poder arranxar, cando se dixo eso, que ademais esta obra pois levaba 4 semanas, non? Dou tempo máis de abondo pois para poder deixar arranxada pois esta demanda veciñal. O que non sabemos é se ese proxecto modificado, redactado despois, según as demandas veciñais, de 234.000 euros, pois está aprobado, presentado na Diputación, aceptado. Eso sí, tamén coidamos que ese proxecto pois non reúne pois os mínimos pois que realmente pois merecen os veciños e veciñas de Meixón Frío, non? Se está falando aquí de beirarrúas de 1,5 metro de cada lado, según temos nos constancia, hai zonas de beirarrúas que son 73 centímetros que levan, noutras zonas son 80 centímetros, onde hai postes de luz en medio. Non me imagino pois a ningún veciño un pouco ancho ou que leve un carrito que poda pasar por esas beirarrúas, non? Tamén se fala de pavimentar a zona, o que é toda a calzada. O único que se vai pavimentar, según ese presupuesto, é sobre a rede de abastecimento os 420 metros de longo por 1 metro de ancho, o sea, consideramos que en sí o proxecto pois non reúne pois esas condicións mínimas. Tamén descoñecemos se xa hai ou se sería necesario, xa no primeiro proxecto presentado, informes por parte da Dirección Xeral de Patrimonio por unha zona onde pasa o Camiño Inglés. Entonces, pois tampouco sabemos se realmente eso está presentado ou se farían falta, non? O que sí estamos de acordo é que canto antes pois se poña isto en marcha, se leve pois ca maior das brevidades, pois será o mellor para os veciños de Meixón Frío, que ben o merecen. Pero eso sí, volvemos a recalcar que desde abril de 2014 tuveron tempo, se hubieran feito as cousas ben, tempo máis de abondo para ter arranxada pois esta carretera, non?
Gracias, Gonzalo, Rafa. Bueno, boa tarde a todos e a todas, compañeiros e compañeiras de corporación. Aunque Gonzalo me quitou bastante do meu argumentario, quero facer unha serie de reflexións. Este proxecto foi realizado en 2013, non en 2014, vale? Por un importe de 193.000 euros e foi presentado á Diputación da Coruña para que fora financiado a través dos remanentes correspondentes ao DTC 2013. O tema é, un ano despois, a raíz de que o proxecto era un auténtico disparate, encargouse outro proxecto supostamente coa beneplácito da veciñanza. Tan cantados están que ahora temos ese reo de postes, que veremos a ver como facemos para que poidamos arranxar. O tema é, este proxecto nunca foi comunicado á Diputación, o seu modificado dende que foi aprobado en 2014. Nos orzamentos de 2015, que sepeu foron os que aprobaron vostedes, non contemplaron en ningún momento o orzamento, digamos, que poidera complementar a obra, é dicir, os remanentes da Diputación son 163.000 euros e o proxecto costa 234.000 euros, e vostedes non o incluíron dentro dos orzamentos correspondentes a 2015. Pero hai máis, O tema é, este proxecto precisa cesión de terrenos. Preguntado no Departamento de Patrimonio, non hai un só papel asinado entre ningún veciño e a Corporación Municipal para a cesión deses terrenos. Entre outras cousas, nos atoparemos pois con algunha das cousas que nomeou aquí o compañeiro de Corporación Gonzalo, non? É un proxecto indigno para a zona, é un proxecto indigno para o Concello. Son aceiras de 73 centímetros que van a ir rodeando e bordeando os postes e nin tan siquiera está contemplada a reposición de todo o tramo, digamos, tanto de aglomerado como de beirarrúas, xa que o proxecto contempla o firme son 1.500 metros e se nos vamos ao cuadro de precios, é dicir, o que realmente está orzamentado, só aparecen 500 metros. Entonces, por non falar de que tampouco presentaron ante Patrimonio o proxecto, algo bastante habitual porque non só pasou aí. Xa presentamos nós ese proxecto ante Patrimonio pendiente de que poida ser informado. Dito o seguinte, ante o panorama, todavía sigue existindo prórroga para poder executar ese orzamento a través da Diputación, pero teremos que presentarlle un proxecto que valja, e aí quizá vostede na Diputación nos poderá botar unha man para que poidamos, pois, bueno, que se tuverades un pouquiño nos botaríades un cabo porque vai a tela, como foi este procedimento. E ainda por encima me ves a min a decir que non coñezo onde queda a cañoteira de Marrozos e onde queda a cañoteira de Meixón Frío, o cal xa me parece totalmente surrealista, non? En plan, é dicir, eso xa creo que foi o que peor me pareceu de toda esta moción. Entón, para concretar, presentouse o proxectista no meu despacho para que me explicara o proxecto. A verdade é que sudaban as mans, non? Porque foi incapaz de defendelo. Cando lle preguntei sinceramente cal era o problema, díxome, bueno, Rafa, se me das 100 pinto 100 e se me das 200 pinto 200, pero isto evidentemente somos conscientes de que dá para o que dá. Entón, agora mesmo temos tanto o proxectista como os técnicos municipais intentando refacer un proxecto que realmente poida adecuarse á zona, e incluso non descartamos poder facelo en dúas fases, xa que, como insisto, faltanlle un montón de cousas a ese proxecto. Vamos a intentar salvalo e vamos a intentar utilizar a financiación que xa hai a disposición na Diputación para poder realizar o proxecto. Xa lle transmitín eso á directiva da Asociación de Veciños, e unha vez teñamos co contratista que nos puxemos en contacto con el o proxecto, digamos, novo, pois iremos a facer o que non fixeron, que é a cesión de terrenos e estar pendiente de se Patrimonio nos di que o que está aí vale ou non vale. Entón, bueno, dediqueille moitísimo tempo a isto, entón, claro, deille unha oportunidade para que non se quedara retratado dicíndolle que non a presentara hai uns meses, e agora, pois, vime na obliga de ter que decirlle todas as cousas que fixeron, que creo que non foron correctas. Creo que a quen yo explicou non yo explicou ben, nada máis. Agustín Hernández, a súa... Moitas gracias, señor alcalde. A verdade é que non poño en dúbida o coñecemento do señor concelleiro do Medio Rural, do Rural de Santiago, por suposto, nin tampouco a súa dedicación ao seu ámbito competencial. Pero é que levan vostedes un ano gobernando, e obviamente o que está contando o señor concelleiro é o normal que ten que facer un concelleiro. Non sei se o resto dos seus compañeros fan o mesmo nos seus ámbitos competenciais. Entre outras cuestións, é importante decir que esta actuación estaba
no seu día entre as obras recollidas no plan da Diputación da anualidade 2015, a repavimentación da Avenida de Vila García, o reforzo da pista de Avieira e a urbanización do Camiño da Raseira en Fontiñas. E tamén a obra incluída no plan complementario a seguridade vial da Rúa Cañoteira, que se incluía para cometer corremanentes procedentes do diferencial entre o tipo de licitación e a cantidade final das adxudicacións. Das tres obras incluídas no plan principal, dúas estaban xa contratadas cando nós deixamos o goberno, e a terceira, a Avenida de Vila García, tiña xa o contratista seleccionado. Xa sei que dirán vostedes que faltaba un informe, e levamos esperando o informe, non sei se teñen xa vostedes o informe, e non fixeron a ata de replanteo, e tardaron 5 meses en rematar a tramitación. Cos remanentes da adxudicación das tres obras do plan principal da Diputación poderíase dispoñer duns 230.500 euros, cantidade que case coincide coa estimada para o proxecto da Rúa Cañoteira, que é 234.900 euros. É dicir, únicamente terían que dedicar pouco máis de 4.000 euros do orzamento municipal para poder afrontar a obra tal e como o anterior goberno tiña previsto. Por lo tanto, logo de adxudicadas as tres obras principais e tendo en conta que a práctica totalidade da obra podería asumirse cos fondos provinciais, non habería disculpas para facer todo o que din vostede, que é o normal que acontece nas obras, pois asustar o proxecto si que é necesario, atopar os informes si é que son necesarios, atopar os terreos, obviamente, falar coas empresas suministradoras para cambiar os postes, é o normal das obras. Eso é a vida cotiá do concelleiro de medio rural ou do concelleiro de obras de calquera concello. Por lo tanto, ben, nos alegrámonos que vostedes estean traballando para resolver os problemas da Rúa Cañoteira, e o único que pretendíamos con esta proposición é precisamente iso, que a Rúa Cañoteira teña o aspecto que debe ter. Moitas gracias, máis. Algo que engadir, Rubén? Sí, só unha cousa, señor alcalde. Eu creo que na sesión plenaria doximos debatir longo e tendido sobre os ámbitos competenciais de cada quen e sobre a función deste pleno, e eu creo que este punto tamén é un bo exemplo. Eu creo que existe coincidencia entre os grupos de toda a corporación de que no ámbito da Cañoteira pois fai falta unha actuación. Eu creo que coincidimos todos, e a partir de aí pois hai un pleno onde coincide que esa debe ser unha actuación prioritaria sobre outro tipo de actuacións, e que é unha débeda con eses veciños e veciñas do ámbito de Meixón Frío, que como digo, como dixe na anterior intervención, hai outros ámbitos que tiveron actuacións de melloras, por certo, tamén moi discutíveis. A partir de aí, pois certamente, pois habrá que concretar iso, non? E se iso implica permisos de patrimonio, pois habrá que agardar por esos permisos de patrimonio. Se iso implica cesión de uso por parte de veciños e como se executa iso, pois habrá que facelo. E se iso implica tamén complementar económicamente o proxecto porque necesita melloras e as partidas orzamentarias que existían previstas inicialmente pois non son suficientes, pois habrá que habilitarlas. Non, en calquera caso, o que creo que sí que función do pleno pois é marcar prioridades de tipo política, e esta é unha, creo que existe coincidencia, e a partir de aquí pois a executar, e se non se executa pois xa volveremos a falar. Eu creo que os veciños e as veciñas dese ámbito o que queren é ter unha rúa digna, ter uns equipamentos pois que estén á altura do que se merecen pois veciños e veciños de Santiago que non vivan no centro, non? Gonzalo. O único que agardamos é eso, que se faga realmente un proxecto coherente, un proxecto digno, en un proxecto modificado que se fixo no seu día para que queda ben cos veciños para sacalos de enriba, que foi o que precisou, que nese momento quiso facer o Partido Popular. A ver, por aclarar un rollo. Agustín, vaite e mira a plataforma Sutel da Diputación, por favor. No DTC complementario 2013 xa está esta obra asignada, presentada cun orzamento de 193.000 euros. E aí a Diputación nos vai a dar deses remanentes 163.000 euros para a execución desa obra. Cal é o problema? Que non se presentou nunca ante a Diputación o proxecto de 234.000 euros, senón que todavía sigue na Diputación o proxecto de 193.000 euros desde o ano 2013. Vale, porque moito meternos a prisa, pero bueno, mira que non tivestes tempo para darlle. Que pasa? Que entendo que
costou traballo ou porque hai cousas previas que hai que facer e que non son tan doadas. E seguramente, se non teñamos a cesión de terrenos porque alguén non o quere ceder, ese sexa un proxecto difícil de realizar. Cal é o problema agora? Que temos 163.000 euros da Diputación para realizar un proxecto e a nosa intención vai ser non perdelo e ao mesmo tempo presentar un proxecto que sexa realizable e que sexa, digamos, digno para os veciños. Por eso, extrañame que me veñas ahora, non sei que, de 2014, 2015, que eso xa está presentado, xa está adxudicado. Temos unha prórroga para poder executalo porque xa se pediu a Diputación, xa está pedido. E, polo tanto, ahora o que vamos a intentar é, co proyectista e cos nosos técnicos, intentar axustar un proxecto para esa zona que nos permita leválo adiante. Se o podemos facer dunha tacada ben, e se non, pois farémolo en dúas. Pero, como, é dicir, esa é a intención. Pero, de verdad, mírate a plataforma, pois me viñaches contando unhas cousas que, de verdad, que non se axustan exactamente ao que é a realidad. Colín, que eres diputado provincial, creo que deberías de mirar ben esas cousas. Marca sentido de voto, Rafael. Vamos a absternos, Jolín, porque casi xa despois do que les vamos dado, depois abstémonos, porque xa creo que é un tema que xa estábamos traballando nel. Vale, Rafael. Pasamos, señor secretario, a votación da proposta. Votos a favor da aprobación do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a licitación e inicio das obras de urbanización da Rúa Cañotera en Meixonfrío. Votos a favor? PSOE, PP e BNG. Votos en contra, entendo que non hai ningún. Abstencións, Compostela Aberta. Polo tanto, a proposición quedaría aprobada. Bueno, é unha proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a adopción de medidas de seguimento aos acordos adoptados no Pleno. Procedimentalmente hai ao mesmo unha emenda presentada en principio en tempo e forma do BNG. Diante desta emenda do BNG hai un posible texto transaccionado, entendo, e agora en pleno hai outra emenda do Partido Socialista. O señor secretario advertíame que non estaba presentada en tempo. Dito isto, corresponde ao ponente, o Partido Popular, decir se acepta ou non acepta as emendas, e co cal, bueno, o propio Partido Popular vai ser o encargado de decir se acepta ou non acepta as emendas ou defender o texto transaccional como eles entenden que son os que defenden a iniciativa. Señor Agustín Hernández. Nos imos manter o texto transaccionado que presentamos e non aceptamos a emenda de sustitución presentada a última hora por parte do Grupo Socialista. Nos vamos defender o texto transaccionado. O texto transaccionado ou a emenda do BNG? Sí. Vale, moi ben. Pois si fan defensa do punto. Sí. Alcalde, concelleiros e concelleiras, a verdade é que hoxe teremos unha proposición a pleno que é froito dun ano de goberno por parte de Compostela Aberta. Hai que salientar que é a primeira vez que un grupo da oposición trae a este pleno unha proposición deste tipo, pero é que a situación está o pedindo a gritos. Levamos un ano onde o pleno, máximo órgano de representación política dos cidadáns no goberno municipal, en verbas que aparecen recollidas na propia página web do Concello de Compostela e, polo tanto, en verbas do equipo de goberno de Compostela Aberta, non está sendo respetado. E sinto ter que dicir isto, pero é que os feitos falan por si sós. Hai que ter en conta que durante este período de tempo presentáronse 115 proposicións e mocións neste pleno, froito das inquedanzas dos veciños e das asociacións transmitidas a cada un dos grupos de goberno. E vostedes levan a data de hoxe incumpridas 50, das que nada se soubo ou se volveu a saber, como, por exemplo, a relativa ao acondicionamento da zona do banquete de Conxo, a relativa á implantación de medidas de protección para motoristas, a relativa ao estudio dos centros de día. E que, ademais, estamos xa chegando a alguns niveles que xa podemos falar totalmente de pasotismo preocupante con respecto ao que é o pleno deste Concello, e vese na propia actividade do mesmo. Hai un exemplo que é totalmente paradigmático, que é o que sucedeu no pleno de 5 de outubro de 2015, 7 meses, onde se aprobou, e cito textualmente tal cual consta na acta, aprobar inicialmente a modificación do artigo 99 do Regulamento Orgánico Municipal, non vou ler o texto, someter este acordo de información pública para os efectos de reclamacións e suxestións e de non habelas entenderase definitivamente adoptado o acordo tantón provisional. Nin se someteu a información pública, nin se publicou, nin nada de nada, a data de hoxe, 7 meses. Pero é que además hai que ter en conta que este pasotismo está chegando tamén á actividade que se trae a este pleno. No pleno de 18 de febreiro de 2016, o goberno de Compostela Aberta non trouxo ningunha proposta a pleno, e a oposición foi o que trouxo 7.
No pleno de 7 de setembro de 2015, o Goberno de Compostela Aberta trouxo unha sola proposta ao pleno, a dos festivos locais. Imaginamos que porque existía un requerimento por parte da Xunta de Galicia, porque senón teríamos tamén outro pleno sin nada. A oposición neste pleno trouxo 4. E que no pleno de 5 de outubro de 2015 o Goberno de Compostela Aberta trouxo unha soa proposta a pleno, unha corrección dun erro nunha ordenanza da hora. A oposición trouxo 5. E que saibamos, non hai ningunha lei que se modificara as competencias plenarias durante este período de tempo. Pero que a este respecto voulles facer unha comparación con que era a etapa anterior, con relación ás propostas, é dicir, aqueles proxectos de acordo do alcalde ou da alcaldesa e do resto do equipo de goberno. É que o equipo de goberno actual, desde o 7 de setembro de 2015 ao 29 de marzo de 2015, trouxo 21 en 12 plenos, unha media de 1,75. Pero é que o grupo do Partido Popular, durante o período de tempo similar do 25 de nove de 2014 ao 24 de 4 de 2015, trouxo 53 en 11 plenos. É que se facemos tamén a comparativa ca época do bipartito, tiñan unha media de 35 nun período de plenos máis ou menos similar. É paradóxico, además, porque nos resulta a todos, además chocante, o feito de que se fale de que se fomente a participación, de que se busquen a realización de asambleas. E non estamos en contra de que vostedes fagan asambleas, parecenos ben que queiran escoitar aos seus. É totalmente lícito. Pero é que cando veñen a outra asamblea, a establecida legalmente, segundo disposto na Constitución Española e na Lei de Bases de Réxime Local, é dicir, o pleno, onde están representados todos os cidadáns de Santiago, a través dos concelleiros e das concelleiras elexidos democráticamente, entón non vale para nada o que se di e propón. É que isto, para nós, é totalmente inconcebible. Lembrolles que estamos nunha democracia representativa e os concelleiros e concelleiras que estamos aquí somos representantes dos cidadáns, e cando teremos unha moción, unha proposición a este pleno, é porque son inquedanzas deses cidadáns, lle votarán a vostedes, lle votarán a nós ou a calquera dos grupos que están aquí representados. O pleno é un órgano necesario, como dispón a Lei de Bases de Réxime Local. Además, ten unha misión fundamental que controle e fiscalización dos demais órganos de goberno. E non nos vale ningún tipo de argumento relativo a que o pleno non ten competencias sobre determinadas materias. E que aquelas competencias que son plenarias tampouco se fai nada. Lembrolles a proposición que dixen antes, pero é que tamén hai unha proposición que se presentou por parte deste grupo relativo ao imposto de construcción, instalacións e obras, da que non se volveu a saber nada. Cando o artigo 94 do Reglamento Orgánico Municipal recolle que debe levarse a cabo o que é unha serie de actuacións e é competencia plenaria. E que, además, lembrolles tamén a proposición presentada, neste caso, polo Bloque Nacionalista Galego relativa a un rexistro de camiños públicos e a súa correspondente ordenanza, que é competencia plenaria, de acordo co disposto no Reglamento de Bens das entidades locais, con respecto a cal non se volveu a saber nada. E que ainda estamos esperando tamén polo informe anual de suxerencias e reclamacións, que hai que traer a este pleno, como recolle o Regulamento de Organización Municipal. E que, además, tamén estamos esperando polo tema da proposición presentada polo Partido Socialista relativa á convocatoria da constitución da Comisión de Condecoracións. E que ainda estamos tamén esperando polo que se acordou neste pleno relativo ao colgar histórico das grabacións do pleno. E que ainda estamos esperando tamén por toda a información relativa ao que é o grado de execución dos orzamentos, as modificacións, o que marca a lei de morosidade. Tamén sobre aquilo relativo ás facturas sobre das que se precisan máis de 3 meses desde a súa entrada na contabilidade. É que, bueno, xa non falo nada da liquidación, pero, bueno, imagínome que ainda non se faría. Pero a información que dixen anteriormente ten que estar remitida ao Ministerio de Facenda, dentro dos plazos establecidos. Entonces, non se trae porque non se quere. Para nós isto é totalmente pasotismo. Vemos que para vostedes o pleno estáse a converter nun trámite e o que é máis chocante é que vostedes, no seu propio programa, recollían expresamente que ian regular o pleno do Concello para garantir a capacidade propositiva dos grupos municipais. E tamén recollían expresamente que en canto se den as condicións para que iso sea posible, os contratos serán adoptados polo pleno. Pois isto, a verdad, parecenos totalmente chocante e unha auténtica burla con respecto á labor que estamos realizando os concelleiros e concelleiras que vimos a este pleno cando somos convocados. Por iso presentamos esta proposición na que, ao final, o texto transaccionado quedaría instar ao correspondente órgano do Goberno Municipal a publicar nun mesmo espacio da páxina web municipal o texto de cada un dos acordos adoptados polo Pleno Municipal de xeito individualizado, así como o resultado das respectivas votacións, xunto cos pasos dados por cada un deles ata a súa plena execución ou os motivos que a fan viable.
Con carácter anual presentarase un informe para o seu debate nun pleno específico onde se reflicta o grado de cumplimento dos ditos acordos. Moitas gracias. Moitas gracias, Manuel. Rubén Cela, a súa quenda. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Para o noso grupo, sobre o debate de fondo que hai detrás desta iniciativa do Grupo Municipal do Partido Popular, pois hai dúas cuestións que para nós son importantes, non? A primeira delas é a diferenciación de roles entre goberno e oposición, e a segunda os instrumentos para desenvolver eses roles en ambos casos, non? O goberno, evidentemente, o que ten que facer é gobernar, e para iso ten que contar cos medios necesarios para poder facelo, sexan humanos, sexan económicos ou sexan normativos, non? No caso de Santiago, contase cunha plantilla de traballadores e de traballadoras altamente cualificados. É certo que non suficiente que o seu orzamento. E en terceiro lugar, contase, no caso de Santiago, cun marco normativo que a parte do xeral pois inclúe a lei de grandes cidades, non? Onde Santiago, a pesar de non chegar aos 100.000 habitantes, na súa calidade de capital de Galiza, pois está incluída, non? O que lle atribúe pois unhas competencias que non son precisamente pequenas ao propio alcalde, ao grupo de goberno, e incluso cuestións pois que desde o noso punto de vista en termos democráticos pois son algo máis que discutibles, non? Esa lei de grandes cidades, entre outras cousas, habilita a que un goberno, un grupo de goberno poida aprobar incluso un orzamento que non ten o beneplácito do pleno se o anterior estaba previamente prorrogado, ou permite outro tipo de cuestións como a designación de concellos non electos ou as direccións de áreas ou outro tipo de atributos pois que outras cidades de menos de 100.000 habitantes pois non poden realizar, non? Por lo tanto, desde o noso punto de vista, o que ten que facer o goberno está claro, e os instrumentos que ten o seu alcance para facelos tamén, non? Por outra banda está a oposición, non? E desde o noso punto de vista, a oposición ten tres funcións que desenvolver fundamentalmente. A primeira delas, como comentaba tamén o compañeiro, pois é a labor de control e de fiscalización da acción de goberno como en calquera outra institución. A segunda, desde o meu punto de vista, pois tremendamente importante, que é unha laboura propositiva e a de traer propostas no ámbito político que se poidan considerar que supoñen pois un avance na calidade de vida dos veciños e das veciñas e que en xeral permitan pois que Compostela pois sexa unha mellor cidade para vivir, para traballar e para desfrutar, non? E a terceira función, que tampouco é menor, é a de contribuir a información da veciñanza de Compostela, non? De todo o que pasa neste municipio, unhas veces a través dos medios de comunicación, outras veces cunha interlocución directa e que eu entendo que ten que ser bidireccional, quero dicir, os grupos con representación nesta corporación teñen que ter esa capacidade de poder dirixirse directamente aos veciños e as veciñas, pero tamén os veciños e as veciñas teñen que ter a capacidade de trasladarlle problemas, queixas, inquedanzas aos grupos, sabendo que se non caen un caixón roto e que vai ter un traslado debido, non? Bueno, fago esta introdución porque creo que nese contexto é no que hai que analizar cal é a función política deste pleno máis alá do que xurídicamente se establece e que todos e todas coñecemos, non? Eu creo, e o BNG desde logo así sempre o defendeu, que o pleno municipal debe ser o epicentro da vida municipal por unha elemental cuestión democrática. Neste pleno está representado o conxunto da veciñanza de Santiago e, polo tanto, eu creo que os grandes debates que teñan que ver ca vida municipal teñen que darse neste ámbito plenario, non? Nese sentido, bueno, xa o temos discutido aquí máis veces, quero dicir, aparte que todos coñecemos a normativa, eu creo que ninguén intenta facer unha interpretación torticeira ou restrictiva desde a perspectiva de entender que os acordos plenarios vinculan legal, formal e estrictamente o grupo de goberno. Creo que non, sinceramente, por lo menos desde logo, non é o caso do Bloque Nacionalista Galego. Non hai unha vinculación legal sentido en o que nos facíamos unha transacción á proposta do Grupo Municipal do Partido Popular. En que sentido? Nos, o primeiro punto da súa proposta non nos plantexaba ningún problema, eu creo que é unha cuestión de transparencia e de simplemente pois, de
de facilitar o acceso a información á veciñanza, que na página web do Concello, dun xeito claro, sin ter que rebuscar, sin que sexa un PDF con toda a documentación dun pleno e demais, pode haber un apartado onde calquera veciño ou veciña con facilidade pode dicir, bueno, que se aprobou no pleno de maio do Concello de Santiago, e con cantos votos e cal foi a posición de cada grupo. Bueno, eu creo que é unha cuestión que non ten ningún problema e que é bo, que é sano e que é saludable, non? Que nos plantexaba máis problema? Bueno, o segundo punto da proposta do Partido Popular. Nós non estamos de acordo que a creación dunha comisión ad hoc. Creíamos que podría haber outro ámbito para falar disto, como podría ser a Xunta de Portavoces, e que desde logo no ámbito do debate da reforma do regulamento de funcionamento deste pleno, pois se podía establecer como obrigatorio, porque hoxe non o é, estámoslo a facer, pero non o é, esa Xunta de Portavoces previa ás reunións plenarias, e que se pudera abordar aí, non? En calquera caso, nos engadíamos que se podía establecer pois, un punto con carácter anual nos plenos municipais precisamente pois, para poder abordar, para poder facer un balance do que supuxo o ano a respecto das propostas e o grado de cumprimento das mesmas, que por parte do grupo de goberno se puderan dar as explicacións pertinentes e que por parte dos grupos de oposición pois, se pudera facer un seguimento e unha fiscalización deses acordos, non? Nese sentido, pois, esa segunda proposta que fai o Partido Popular, que é eliminar o das xuntas de portavoces, non? Pois a nos nos parece correcto, non facemos cabalo de batalla diso, e creo que así pois, podría ser unha cuestión aceptable. Con respecto a emenda do Partido Socialista, en a que o Partido Popular xa dixo que non aprobaba, eu creo que en algunhas cousas excesiva, non? Sinceramente, eu creo que ten que haber esa labura de control e de fiscalización, pero creo que en algunhas das cuestións que plantexa, pois que realmente sí que é excesiva. Creo que non é excesivo pois plantexarse que unha vez ao ano pois fagamos balance das cousas que falamos aquí, que se acordaron e que se fixeron e que non se fixeron e por qué, e creo que non é excesivo que na página web sexa accesible para o conxunto dos veciños de Santiago que é o que falamos e que é o que acordamos neste pleno, non? Gracias, Rubén. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Grazas, señor alcalde. É un feito para destacar que a tan só 10 meses do inicio do goberno de Compostela Aberta no Concello de Santiago de Compostela estamos a debater neste pleno a presente moción. É indiscutible que tras estes 10 meses algo está a pasar coa saúde democrática deste Concello. Porque resulta evidente que non estamos a falar hoxe sobre as competencias dos diferentes órganos que constitúen o Concello, Pleno, Alcaldía, Xunta de Goberno, senón que estamos a falar de interpretación máis restrictiva que sobre a normativa que regula ditas competencias realiza o actual goberno desta cidade. Co obxectivo claro para nós de cernar a representación popular e democrática que mostra a constitución da actual corporación plasmada neste pleno. Desde o primeiro pleno ordinario do actual mandato 2015-2019, celebrado o pasado mes de setembro, debatéronse un mínimo de 100 proposicións e mocións. Tan prolífica foi a chega propositiva dos grupos da oposición como remiso a respetar os devanditos acordos e moito menos executalos foi o actual grupo de goberno, con menosprezo consecuente a representación popular maioritaria ostentada polos grupos da oposición fronte á maioría simple do grupo con responsabilidades de goberno. Existen dúas diferentes vertentes para analizar a cuestión que hoxe nos trae o pleno. A primeira é xurídica. En tal sentido, e desinto neste caso de algunhas apreciacións do compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, dunha parte procede destacar o carácter executivo co que se inviste nas resolucións administrativas do pleno o teor do disposto nos artigos 4.1 letra E e artigo 51 da Lei de Bases de Réxime Local e os artigos 56 e 57 da Lei de Réxime Xurídico das Administracións Públicas e do Procedemento Administrativo Común e o artigo 208 do Real Decreto 2568/1976 coñecido como ROF. Por tanto, tales resolucións constitúen título xurídico bastante para proceder a execución forzosa das mesmas a través dos medios establecidos no propio Lei de Réxime Xurídico das Administracións Públicas e do Procedemento Administrativo Común. Ademais, atendendo os artigos 23 e 127 da Lei de Bases de Réxime Local referentes ás competencias da Xunta de Goberno e os artigos 21 da Lei de Bases de Réxime Local e 41 do ROF referentes ás competencias do alcalde, non establecen en absoluto que se
sexan competencia exclusiva do alcalde ou da Xunta de Goberno a priorización dos problemas da cidade. Ademais, atendendo aos artigos 22 da Lei de Base de Réxime Local e 50 do ROF, as competencias do Pleno son en todo caso, é dicir, non establece o marco normativo un números clausus para as competencias do Pleno. Ademais, en todo caso, e segundo o artigo 57.1 da Lei de Réxime Xurídico das Administracións Públicas e Procedimento Administrativo Común, que di o seguinte: os actos das administracións públicas suxeitos a dereito administrativo presumiránse válidos e producirán efectos dende a data en que se dicten, salvo que a lei dispoña outra cousa. A presunción de validez, polo tanto, de todo acto administrativo fai que os efectos deste, aínda que sexa un acto administrativo nulo, sexan os mesmos que os dun acto administrativo válido, mentres que aquel non sexa expresamente anulado ou non se declare expresamente a súa nulidade. É dicir, un acto administrativo que incorra en algún dos supostos de nulidade que marca a lei precisa dunha declaración expresa de nulidade, mentras que esta non se produza, gozarán de validez. Non coñezo que a Xunta de Goberno anulase en ningún caso un acordo plenario en Compostela nos últimos 10 meses de goberno do actual grupo. Doutra banda, a nulidade debe vir determinada porque o acordo sexa dun órgano manifestamente incompetente, cousa que non é generalizable, nin alcanza os criterios de priorización de problemas desta cidade. A xurisprudencia do Tribunal Supremo sostén respecto disto que a incompetencia como vicio de nulidade radical non pode ser calquera, senón que ten que ser clara, ostensible e, como di a norma aplicable, manifesta, o que supón que non precisa de ningún esforzo interpretativo ou argumental para detectala. Isto é, non basta que o órgano que dictase o acto poida ser incompetente, senón que de forma clara e notaria ha de carecer de toda competencia respecto dunha determinada materia, sendo iso tan evidente que non sexa necesaria unha especial actividade intelectiva para a súa comprobación. Podo citar 16 sentenzas do Tribunal Supremo ao respecto. Ademais, en todo caso, naqueles acordos plenarios que contaron co voto a favor da alcaldía do grupo de goberno, votando no mesmo sentido que a maioría, non se pode falar nin de nulidade nin de anulabilidade do acto. Polo tanto, son de obrigado cumprimento para a corporación, atendendo ao disposto en sentenzas do Tribunal Supremo de 21 de setembro de 99, de 23 de novembro de 99, así como, entre outras, a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Cantabria de 15 de maio do 98. Dende a perspectiva política, Compostela Aberta no seu programa electoral na páxina 8, na referencia #un Concello Participativo, no reto 1 de volver o Concello a Cidadanía, na liña estratégica 3, recuperar a ética no goberno do ben común, revisión normativa municipal conforme os principios de redistribución da riqueza, da xustiza social e da equidade. Na acción 3.5 comprometíase Compostela Aberta a recuperar a centralidade do Pleno do Concello como órgano decisorio. É indiscutible que as mocións teñen unha importancia extraordinaria no xogo democrático dos municipios e a maioría das propostas busca ter un impacto directo no pobo e a súa cidadanía. Por tanto, veñen a mellorar ou solucionar problemas reais e concretos do municipio. Quere isto dicir que aprobar unha moción equivale a adquirir un claro compromiso para executar o acordado, poñendo por quen corresponda un maior esmero e dedicación na tramitación administrativa correspondente dos acordos aprobados polo plenario e que se executen en concordancia co mandato por este órgano decisorio da municipalidade. É constatable que neste período adoptáronse moitos acordos plenarios como consecuencia de diversas mocións presentadas polos grupos municipais sen que teñamos información alguna dos pasos dados para o seu cumprimento ou grado de execución. Cabe sinalar que moitas das iniciativas aprobadas relacionanse directamente con demandas ou necesidades expostas polos veciños e convertidas en documentos de petición e reclamación polos representantes públicos dos cidadáns e cidadás de Santiago de Compostela. E a día de hoxe, no noso Concello, non existe un mecanismo mediante o cal os grupos municipais recibamos información das xestión realizadas polo equipo de goberno en aras de dar cumprimento ao contido aprobado nesas mocións. As mocións presentadas ao Pleno da Corporación son un instrumento fundamental para facer efectivas as funcións de control, fiscalización e crítica propositiva da oposición, cuyo exercicio garante o debate e a calidade democrática municipal, xerando confianza e demostrando transparencia no servicio que presta aos seus cidadáns.
Cando son aprobadas, como dixen, os acordos son actos administrativos cuxo cumprimento debe garantir a alcaldía, segundo a normativa vixente que, entre outras funcións, atribúelle o facer cumprir as ordenanzas e regulamentos municipais, ordenar a publicación e executar e facer cumprir os acordos do Concello. Ademais dunha obrigación legal, o cumprimento dos acordos plenarios é un acto de coherencia política, responsabilidade e respecto cara á cidadanía. En consecuencia, os seus acordos non poden reducir todos os devanditos acordos aprobados nos plenos. Que as mocións aprobadas en pleno se inclúan no portal de transparencia para garantir que se cumpren, neso estamos de acordo, señor Cela, para facer constar as distintas fases do proxecto que se aprobou, a previsión de execución, a súa consignación orzamentaria e as incidencias que pudiesen producir para a súa normal execución. E que o pleno municipal, este pleno municipal, inste ao equipo de goberno a que no mes de xullo, a máis tardar, remita a todos os grupos municipais un informe sobre o grau de execución das mocións aprobadas no que vai de legislatura. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. Vou facer tamén o uso das intervencións por ser un tema sometido a debate sobre que eu teño adoptado posición ao respecto. A ver, Rubén, eu estou totalmente de acordo co que ti expresas no pleno. O que pasa é que as intervencións do resto dos portavoces distorsionan o que ti dis. Totalmente. Curiosamente, uns por poucos e outros por moito. Curiosamente, co roles intercambiados. Unha persoa con coñecemento das competencias da administración local e que eu entendo como competente, independentemente que non está no pleno da corporación, e iso resulta evidente, como habilitado que é, senón que está como cargo electo do Partido Popular, e faltaría máis, cada quen pode perfilar os seus roles, incluso os seus discursos, absoluto respeto ao mesmo, fai unha intervención onde fai tabula rasa respecto aos seus coñecementos sobre a administración local, sobre a lei de bases de réximen local, e claramente fai unha reivindicación absoluta do espazo plenario respecto a outros espazos competenciais que aparecen regulados na lei de bases de réxime local e que incluso aparecen ampliados nas súas competencias respecto á Xunta de Goberno e á Alcaldía baixo o principio de que Compostela está na lei de grandes cidades. Fai no pleno e fai unha posición que non entra no campo xurídico, sino no campo da vontade política. Esquece o rol que ten de secretario interventor. E eu podo entender dende a lectura política. E seguramente fora daqui podemos falar de outro tipo de cuestións. Incluso yo recollo determinadas aseveracións que a mí sí que me preocupan de acordos adoptados en pleno que tiñan que ter tido a tramitación correspondente e preocupareime de por que non a tiveron, non? Pero estamos a falar de cuestións moi concretas que se dixeron aquí, dous ou tres exemplos. Logo está o discurso que pode facer en Rubén Cela, eu creo que perfilando bastante ben unha cuestión competencial que pode ser cuestionable, pero que existe, o feito de que a cidade este baixo a lei de grandes cidades e que delimite perfectamente o que son os ámbitos competenciais de alcaldía, de xunta de goberno e de pleno, e o feito de que iso non sexa traba para que neste pleno se poda debatir de todo. Porque aquí entramos a unha cuestión que eu teño dende o principio, que é a perversión do debate político de fondo. Vostedes son un goberno en minoría, imos a someter todas as cuestións a debate, incluídas aquelas que non son competencia da corporación, e se non as deixa someter a debate, como foi polo menos a miña intención o inicio da legislatura, porque era consciente desta cuestión, é vostede un dictador, e se as deixa someter a debate, se debaten a pesar de que se faga constar que non son competencia de pleno e non se executan, é vostede tamén un antidemocrático. Perdemos sempre en esta partida. Claro, eu non comparto iso. Evidentemente, aquí hai un goberno como lista máis votada en minoría, pero non hai unha maioría alternativa de goberno. E iso é así, se houber unha maioría alternativa de goberno, a propia lei habilita a corporación a buscar gobernos alternativos para exercer as competencias tanto da alcaldía como de goberno. Iso é así. O que non se pode pretender gobernar dende a corporación e facelo vulnerando todo tipo de competencias, tamén as de alcalde e tamén as de xunta de goberno. A min eso sí que me parece facer trampas ao solitario.
E eu o digo así, porque é moito máis fácil decir, bueno, aquí sométese toda a votación, pero se verdadeiramente entenden que se está a vulnerar determinados debates ou determinados cumplimentos de determinados acordos, hai unha fórmula, é dicir, exerzan vostedes as competencias do goberno, de xunta de goberno e de alcaldía, que están regladas por lei e que o señor Manuel coñece absolutamente, constame. Pero claro, unha posición que podo entender do debate político a estes que non son competencia, e se verdadeiramente algún se aproban, aínda que non son competencia plenaria, mentras non as declaren nulas, están vinculados legalmente. Claro, entra vostede aí xa nunha cuestión moito máis complicada, porque entón para iso non se debaten. Para iso non se debate. Para iso hoxe unha moción que vostedes presenten sobre a banda, que hai un informe de secretaría que informa claramente que competencia de xunta de goberno e que competencia de alcaldía non se debate. Eu, polo principio de responsabilidade que determino a orde do día, teria que decir, baixo argumentario legal do señor Paco Reyes e por responsabilidade e para forrarlle traballiño a esta xente da Casa do Concello, non se pode debatir, porque se o aproba, vai a decir que mentras non o declare nulo é de obrigado cumplimento ou me sinto obrigado por lei. Claro, entramos aí na cuestión competencial, que é a cuestión do debate e que se diferencia moito sobre reivindicacións de carácter político que poda facer o Partido Popular ou o propio señor Rubén Cela. Pero o señor Paco Reyes, é dicir, hai camiños moito máis cortos para facer factibles e vincular os acordos, gobernar directamente, artellar maiorías alternativas. Eso é así, porque outro xogar con trampas ao solitario. Eso é así, eso é así, eso é así. É dicir, eu creo que está claro. Entón, o pleno representa o conxunto da cidade? Sí. Representa as diferentes sensibilidades? Sí. Cínguese por unha cuestión competencial? Sí. É menor? Non, non é menor. A política fiscal deste Concello decidiuse nesta corporación, incluso contra o criterio do grupo de goberno e cunha diminución dos ingresos, porque houve maiorías alternativas que competencialmente exerceron o seu sentido de voto para aprobar unha política fiscal diferente. A política orzamentaria deste Concello tamén se determina no conxunto da corporación. E é aí onde debe contemplar pois, o grado de investimentos nos barrios, as actuacións a facer, as cuestións que se poden habilitar mediante os procedementos administrativos nesta casa. O que non chega é de repente cada pleno presentar 4 ou 5 proposicións dicindo as necesidades de tal barrio son moitísimas e o pleno acorda facerlle fronte, e o seguinte sería decirlle e onde o aprobou o pleno nos orzamentos do ano, onde está, en que capítulo de investimentos, como o vai a desenvolver, en cuánto está cuantificado, como alterese o equilibrio económico do Concello. Claro, esa é a cuestión, porque a hora de mandar cartas aos Reis Magos facémolo todo. Outra cuestión é que seremos todos corresponsables, incluído dende a diferencia de rol de goberno ou de rol da oposición. Seremos todos corresponsables. Porque, claro, a hora de aprobar cuestións habrá que saber que son competencia de cada quen, porque a hora de aprobar eu lle diría que depois de xuntarme con 34 asociacións podría traer aquí mocións para aprobar de millora en 34 sitios para as cales non habería orzamentos nos vindeiros anos sin cumplimento dos mesmos, e me quedaría tan tranquilo. Non me quedaría tranquilo, porque estaría xerando expectativas que logo non se van poder cumplir. Entón, polo tanto, eu me podo sentir reflectido no discurso de impugnación que pode facer Rubén, hasta en algunhas cousas que pode facer o señor Manuel do Partido Popular, aínda que lle poda afear que el ten un coñecemento maior das cuestións e que espero que de alguna maneira, estou convencido, non asesore así no seu Concello aos representantes públicos como logo fai aquí as peticións, pero é o rol político, e eu o vexo, o podo entender totalmente, pero vostede vai moito máis alá, vostede entra na cuestión fundamental. Home, pois eu aí non me sinto reflectido. Por eso reitero que maioritariamente naquelas cuestións que non son competencia plenaria o grupo de goberno vais a ter, por principio, aquelas cousas estén moi encaminhadas, porque verdadeiramente é que vexo posicións que non comparto, e casi me alegro de que o Partido Popular non recolla as súas enmendas, porque verdadeiramente estaríamos todo o día con ese tipo de cuestións, non? Fixarei o sentido de voto na segunda intervención, porque verdadeiramente teño medo a que se declare que mentras non declaremos a nulidade este vixente, e empezo a sentir xa pavor por sentirme vencedado todos os debates que se dan nesta corporación. Señor Manuel Martín, segunda quenda. Moitas gracias. Eu creo que bueno, é que isto é bastante... O pleno, eu creo que estamos aquí todos de acordo en que o pleno representa a todos os cidadáns e cidadanas de Santiago. Entonces, eu, na miña exposición, o que citei eran todo competencias plenarias.
de acordo ca normativa. Porque o tema de traer unha proposición normativa é unha competencia plenaria. O tema de acordar neste pleno, de acordo co Regulamento Orgánico Municipal, onde di que o pleno competente, publicar algo, sometelo a información pública, é unha competencia plenaria. O tema do rexistro, do que é o tema dos camiños, dos inventarios de bens, é unha competencia plenaria porque o marca o Regulamento de bens das entidades locais. O tema do Regulamento Orgánico Municipal, que lembro, tamén é competencia plenaria, houbo que elevar outra segunda moción ou proposición para que se fixera algo. E co tema do informe de suxerencias e reclamacións tamén é competencia plenaria. E os que dixen en materia económica tamén é competencia plenaria. Entonces, que se diga que aquí facemos política, claro que facemos política. É que no pleno só faltaría que non fixéramos política, vamos. Entende? É que, vamos, é a nós que se nos acuse de que, o sea, nós temos votado a favor cousas con vostedes e creo que políticamente somos totalmente antagónicos, desde un punto de vista ideolóxico. E non nos deu para nada o corazón, cando unha cousa é de sentido común, ou unha cousa é legal, ou unha cousa é interesante para os veciños, nos votamos a favor e fixemos sempre un exercicio de responsabilidade. E eu aí podo falar polo meu grupo, porque sempre se actuou desde ese punto de vista. Entonces, que despois se diga tamén que constituamos unha maioría para gobernar. Mire, vostede é o que máis votos tuvo, entón vostede é o que ten que gobernar. Se vostede, xunto cas outras forzas que están tamén integradas na esquerda, non chegan a un acordo, non é culpa nosa. E logo hai outro tema, eu non quero volver aquí a facer referencia, pero é que claro, o pleno, nós non pedimos que se traigan aquí, se aproben 500.000 proxectos, como di vostede, e despois non haxa crédito orzamentario. Claro que non vamos a traer eso sería unha auténtica locura. Ora, se determinados veciños veñen e nos din, mire, queremos que no pleno se debata este tipo de actuación, non hai ningún tipo de problema, nin creo que o deba de haber. O que pasa é que aquí no pleno, por parte do equipo de goberno, dídense unha serie de cousas e despois vanse outras totalmente distintas. Entende? Porque é que, vamos a ver, todavía lle lembro a día de hoxe o tema do período medio de pago. E que ainda mirei hoxe a página web do Concello, último colgado de febreiro. E estamos en maio. E vostede mesmo se comprometeu a colgalo ordinariamente. E que no tema das actas do pleno, a última colgada do 28 de outubro de 2015. Como se vai enterar ninguén desto? É que non quero volver a repetir a miña intervención con respecto ao tema de incumplimento da transparencia, que se incumpría todo, nun ano de goberno. Porque claro, se levaran un mes ainda podían dicir que era culpa dos demais, pero é que levan xa un ano. Entonces, eu, sinceramente, sinto ter que dicir isto, pero para nós, a súa vontade de recuperar o pleno única e exclusivamente retransmitilo por streaming. Única e exclusivamente iso. Si que lle quero dicir, facerlle un comentario, eu non asesorar nunha corporación, sinceramente, alcalde, creo que está totalmente fora de tono. Rubén Cela, a súa intervención. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Brevemente, vamos a ver, eu creo que este pleno fundamentalmente o que é un organismo de representación política, non? A cidadanía de Santiago votou libremente, votou por diferentes opcións políticas, hai 4 opcións políticas aquí diferentes que temos representación e a partir de aquí, pois a vontade popular da veciñanza de Santiago está expresada nesta Cámara, non? Entón, como organismo político, eu entendo que fundamentalmente o que hai é un debate político que ten que ter unhas normas de xogo e para iso hai unha lei de bases, para iso hai normativa e para iso hai xurisprudencia sobre o que se pode, o que non se pode facer. Pero máis alá das normas elementais de xogo, eu creo que hai unha cuestión que está por riba diso, que é, bueno, pois a funcionalidade, a virtualidade desde unha perspectiva democrática do que ten que ser o pleno da corporación. Entón, nese sentido, eu creo que ningún grupo, nin o do goberno, nin os grupos da oposición se debe sentir cohibido a hora de determinar que asuntos quere traer a debate neste pleno, porque mire, hoxe vamos a falar, ao final non vamos a facer do Sáhara, podemos falar de fochancas, podemos falar de servicios privatizados, podemos falar, porque eu creo que todo é falable e todo o que teña que ver con Santiago, cos intereses dos seus veciños e veciñas é falable e debe ser falado no ámbito deste pleno. A partir de aí, a vinculación dos acordos, pois, oiga, pois certamente, para iso hai, entre outras cousas, habilitados nacionais, e que aquí, por moito que se aprobe algo que sexa ilegal, pois é ilegal.
e non se pode facer, e para iso hai tamén habilitados nacionais que teñen que dicir o que se pode e o que non se pode facer. A partir de aí, oiga, mire, eu creo que é unha cuestión tamén de sentido común. Pois mire, unha de dúas, se se aproban 100 cousas e non se executa ninguna, e desas 100 cousas que se aproban pois son 80 por unanimidade, pois unha de dúas, ou hai unha incapacidade manifesta para executar, ou pois hai unha actitude pois de desprecio ás decisións que se toman, non? Entonces, eu agardo que non haxa ninguna desas dúas cuestións. Eu que aspiro é que podamos debatir con franqueza, posicións diferentes, e a partir de aí eu creo que a vinculación fundamental é unha vinculación política, non? Dito isto, dous matices. Eu podo entender que cando se trai a pleno algunha proposta que leva aparello gasto por parte do grupo do goberno, o primeiro que se pode poñer en riba da mesa é, oiga, mire, eu teño uns orzamentos aprobados, o capítulo de investimentos é isto, vostede me está propoñendo unha actuación que non está recollida nos orzamentos, pois mire, cando menos para este ano isto non toca e non hai capacidade modificativo ou o que sexa. Eu eso podo entender. O que xa me resulta máis difícil de entender é que aprobemos algunhas cousas por unanimidade neste pleno previamente a redacción dun orzamento e despois eso non figura en orzamento, porque volvemos a política, e iso é política. Se este pleno aproba por unanimidade pois que é prioritaria a actuación da recuperación da fábrica de luz en Caleras, pois o que non ten moito sentido é que a hora de facer o orzamento, pois eso, por exemplo, non se recolla, non? E polo menos non debería ser excusa que non está no orzamento, porque o orzamento é posterior a ese acordo, non? E xa non digamos acordos que non teñen ningún tipo de vinculación ni económica nin xurídica, non? Nun dos primeiros plenos deste mandato, este pleno aprobou por unanimidade adicarlle un parque a Begoña Camaño, non? Bueno, pois eso non implica ninguna modificación orzamentaria, non implica ninguna invasión de competencias e unha decisión política, non? Entonces, eu creo que tamén entra dentro da lógica democrática de control e de fiscalización da acción de goberno, que cada certo tempo, oiga, pois nos podamos sentar e repasar que cousas se aprobaron, que cousas se fixeron, cales non se fixeron, e por qué, non? Porque haberá cousas pois, que razonadamente se poderán explicar, pois mira, en tal pleno aprobamos tal actuación que non se puido facer por isto e por isto, ou porque nós entendíamos que non era prioritaria sobre estas outras actuacións que tamén estaban aprobadas, ou porque despois de aprobala dímonos conta que materialmente non era realizable, e habrá outras que non. E habrá outras que non, pois que non se executan pois por incapacidade ou porque non hai vontade, non? Entonces, eu creo que eso pois é do que se trata. Eu, desde logo, por parte do Bloque Nacionalista Galego, o que non vai a pretender nunca é gobernar unha institución desde a oposición. Agora, o que non vamos a renunciar desde a oposición é a cumplir a nosa labor de oposición, que, como digo, cando menos ten esas tres funcións: escoitar e ter unha relación bidireccional ca veciñanza que se representa, en segundo lugar, fiscalizar esa acción de goberno, e en terceiro lugar, propor cousas en positivo, non? Gracias, Rubén Cela. Señor Paco Reyes, a súa quinta. Gracias, señor alcalde. Pois vou comenzar polo principio da súa intervención, señor alcalde, porque, claro, nos lle agradecemos moito que vostedes valoren a nosa intención cando facemos unha intervención, pero de verdade que temos capacidade sola para amosar públicamente cal é a nosa posición. O digo porque, claro, asumir que as nosas intervencións o que pretenden é o objetivo de distorsionar as expresións do Bloque Nacionalista Galego, pois pareceme ir moi lonxe, non? O certo que o noso único objetivo é explicar os posicionamentos do PSDG-PSOE de Compostela. Mire, hai dúas realidades. A primeira, evidentemente, política. Vostedes son un goberno en minoría. Goberno en minoría porque así o decidiu a cidadanía, e un goberno en minoría porque así o decidiron vostedes tamén despois de ter escoitada a cidadanía. E dende logo penso que non poden poñer a menor dúbida do respecto absoluto do noso grupo con respecto á vontade popular. Así o fixemos no pleno de investidura, e así o fixemos no pleno dos orzamentos, permitindo que o Goberno de Compostela Aberta tivera os instrumentos para levar adiante o seu programa respetando a votación da maioría, sen desnaturalizar ese orzamento, e non pode negar que así fora. Polo tanto, o Partido Socialista non pretende en absoluto asumir a competencia nin da alcaldía nin da Xunta de Goberno. O noso único objetivo e a nosa única pretensión é defender as competencias do pleno, eso sí, eso sí.
Xurídicamente, mire, a verdade é que eu non fixen as leis, non son responsable, pero o goberno e ten obrigacións legais, e polo tanto teñen que cumprilas. E polo tanto, pois claro que cando se aproba en pleno unha proposición ou unha moción, claro que se xenera un acto administrativo. Por iso o primeiro punto da nosa emenda decía que con cada moción aprobada se inicia un expediente de tramitación administrativa que garante a viabilidade económica, competencial e xurídica da proposta concreta exposta nas mesmas. Se non é viable, se expediera un informe técnico argumentando a non viabilidade que se expoñera no próximo pleno, porque claro, si se aproba algo con respecto a un barrio, pero vostedes entenden que non o poden levar adiante ou que non é competencia do pleno, pois a súa responsabilidade é anular ese acto administrativo. É dicir que vostedes anulan o acto administrativo dun acordo plenario e asumir a responsabilidade. Xurídicamente poderán facelo en determinados casos, pero terán que asumir a súa responsabilidade como goberno legal e política, obviamente. Tanto é así o tema das competencias que sorprendeume dentro da intervención. Supoño que será un lapsus porque decía que a alcaldía pois é que ten a competencia para a determinación a orden do pleno. Bueno, pois o artigo 44 do noso regulamento di que no punto 1 corresponde a Xunta de Portavoces debater a orde do día das sesións ordinarias do pleno. En o artigo 45, que a adopción de acordos da Xunta de Voceiros adopterase por voto ponderado. Ese é o problema, que cando se goberna en minoría non hai máis remedio que tentar de chegar a acordos cos outros grupos da oposición. E eu vou poñer un exemplo moi claro do que estamos a falar dende o punto de vista do marco legal. Mire, neste pleno se aprobou unha proposición do Partido Socialista por unanimidade sobre o turismo accesible, mesmo con unha aportación que se falaba económica. Cando nós o plantexamos como alegación nas negociacións aos orzamentos, por escrito, pasando yo aos medios de comunicación e colgando na página web do Concello, Compostela Aberta decidiu que onde o pleno tiña aprobada esa proposición por unanimidade, vostedes decidiron que non se había aprobado no pleno. E así o dixeron. E así está colgado na página web. Polo tanto, é evidente o que di a lei e poderíamos volver a intervenir no respecto, pero que si está clarísimo e con sentenzas do Tribunal Supremo que non teñen discusión, e que cando o grupo de goberno vota a favor da maioría e polo tanto se aproba unha proposición ou moción, esa é de obrigado cumprimento. Esa é a lei. E, evidentemente, a lei tamén obriga aos gobernos, como non. Mais nada, moitas grazas. A ver, eu creo que os argumentos dinos no debate, non por alusións. O señor Manuel Martínez, que é unha persoa que eu estimo, non pretendo que en ningún momento se sentira violentado pola miña intervención. Fixe unha diferenciación do seu rol profesional, que non dubido que é absolutamente exercido con a profesionalidade que lle caracteriza, e do rol político, e sin verlle ningún problema o mesmo na súa intervención. Ningún problema. Ningún tipo de problema, porque a me entendo a diferenciación de roles. Non, se en algunha cousa se sentiu aludido ou se sentiu molesto, retiroa e non teño ningún problema en recoñecelo, porque en ningún momento hubo esa intención. Respecto a cuestións puntuais que vostede plantexou e que a mí me preocupa que se adoptaron nesta corporación e non están a ser totalmente correctamente tramitadas, farei un seguimento sobre as mesmas, porque evidentemente non hai ninguna decisión política ao respecto de que non se tramiten, e coido que hai que tramitar todas as cuestións de competencia plenaria e darlle cumplimento ás mesmas, así o penso. Outra cousa, o debate que aquí se adopta respecto a esta cuestión, non? E creo que as posicións sobre a mesma están absolutamente reflectidas na miña intervención. Eu non me vou a estender, concordo coa intervención que pode facer Rubén Cela, independentemente das cuestións. Creo que debatir non é decidir, creo que someter toda cuestión a debate na corporación, independentemente da cuestión competencial, é positivo, salvo que alguén pretenda de alguna maneira deturpar ese debate. E claro, eu o que non vou facer, señor Paco Reyes, é iniciar procedementos de nulidade para de alguna maneira desactivar posibles vencellos a debates que non son competencialmente da corporación, que se non son de alcaldía ou de xunta de goberno, porque para eso o camiño máis corto é non sometelos a debate. Eso é así.
eso é así. Non só sei que é así, e eu non falo en termos absolutos da lei, porque se algo aprendín estes anos de Consello de Administración Local é que é interpretable, e que entón non fago ese tipo de aseveracións que vostede fai dende o máis absoluto coñecemento, sino porque é unha cuestión que incluso puden comprobar en vía judicial. E entón, é un tema que coñezo perfectamente, non sei se por mérito ou demérito hasta ahora tiver sempre a responsabilidade de goberno en minoría, moitas veces supoño que por demérito meu, un pode acabar cambiando. Entón coñezo a cuestión competencial, e a mí o que me preocupa é a cuestión, a interpretación que vostede fai. Claro, se a cuestión é que teñamos que tramitar un expediente de nulidade de cada acordo plenario sobre debates que non son competencia plenaria, poñénolo moi difícil, porque eso nos leva a un sinsentido, e eu creo que hai que actuar con sentido común. Bueno, dito isto, nós, para non sentirnos vencellados, imos absternos. E para rematar co debate, a proposición do Partido Popular transaccionada co BNG, e sometemos a votación, señor secretario. Votos a favor da proposición con este texto transaccionado da emenda do BNG do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a adopción de medidas de seguimento dos acordos adoptados no Pleno. Votos a favor, PP, PSDG, BNG. Votos en contra, ningún. Abstencións, entendo. A proposición queda aprobada. Hai un punto número 7, que é unha proposición do BNG para promocionar, dignificar e impulsar socialmente a lingua galega. Goretti, a súa quenda. Sí, boa tarde. Trátase neste caso dunha proposición que o que require vontade política e participación cidadá, non diso é do que se trata. O certo é que somos conscientes un concello pioneiro na reivindicación da lingua galega, pioneiro en tomar medidas realmente relevantes, non? Desde esa declaración dos alcaldes galegos reunidos en Compostela no ano 1984 a ter un regulamento de usos da lingua galega do ano 1988, mesmo a ter un plan de normalización lingüística e a ter un Consello Municipal de Normalización Lingüística. Mais tamén en Santiago de Compostela é unha cidade, un concello especial, porque hai sinerxias moi importantes que se mantiveron e que se poden manter con outras institucións, con outros organismos que fan traballo a prol da lingua galega. No noso caso, a Universidade de Santiago de Compostela, un motor importante de normalización lingüística, con un servizo de normalización lingüístico tamén pioneiro en tomar medidas, en adoptar, en favorecer, en facer campañas, en intentar promocionar o uso do galego entre a comunidade educativa e non só. Tamén a cantidade de activismo a prol da lingua existente nos centros de ensino e a través dos equipos hoxe denominados de normalización e de dinamización da lingua galega. A todo isto, aínda habería que sumar o importante tecido social a prol da lingua, con numerosos colectivos, con numerosas asociacións que traballan neste ámbito e, sen ninguna dúbida, o que é máis importante de todas as cuestións a prol do idioma, que é o importante uso aínda real, a importante carga de poboación que sempre fala en galego na nosa cidade, no noso concello, ou que usa fundamentalmente o galego. Con todo, con todas estas cuestións tan relevantes, tan importantes e que nos sitúan e que nos situaron na vanguarda da planificación, é necesario tamén recoñecer que é absolutamente imprescindível planificar a normalización lingüística, que o que non se pode facer é pensar que chegado ou unha vez que temos un determinado uso, un determinado avance, unha determinada normativa, esta pode non actualizarse, esta pode non estarse justamente avaliando e realizando diagnósticos cada pouco, non planificando, non avaliando, non saber que a normalización lingüística é un proceso e que, ademais, no caso galego en xeral, e Santiago non escapa a iso, os últimos anos foron períodos moi marcados cun decrecemento do uso do galego, sobre todo por parte da xente máis nova, con caídas grandes, e que temos unha parte moi pequena de crianzas que teñan como lingua habitual o galego. Por tanto, atendendo tamén ao que son compromisos
que aparecen no programa de goberno de Compostela Aberta, é lóxico, por un lado, que se fagan esa actualización de acordos, de normas municipais sobre a lingua, de que se intente ver que elementos son absolutamente fundamentais e que se marquen obxectivos anuais de incremento de número de falantes, de reforzo e de mantemento. Nese sentido, o que facemos con esta proposición, que espero que faga un chamamento para que sexa aprobado polo conxunto da corporación, é que por un lado se active un elemento, un organismo que para nós é crucial, que é o Consello Municipal de Normalización Lingüística, en principio un organismo aprobado xa no ano 2000, que debería estarse reunindo unha vez cada 6 meses, que igual o hai que actualizar, porque é certo que na súa conformación figuraba a xa inexistente Dirección Xeral de Política Lingüística, probablemente o haxe que actualizar, mas o que non ten sentido é que se queremos facer algo participado, que todo o tecido social, que as asociacións, que o comercio, que os distintos ámbitos, que o ámbito xurídico, que os medios de comunicación, que todo o que se move alrededor da lingua poida opinar, participar e traballar a prol de algo, que este organismo non se reúna neste case ano que levamos de goberno, nin no período anterior, non? Daquela, isto é absolutamente para nós prioritario, saber se existe esa vontade plasmada aquí en todos os grupos da corporación na necesidade de activar este Consello Municipal de Normalización Lingüística e de traballar conxuntamente na elaboración dunha ordenanza municipal para o impulso social da lingua galega, unha ordenanza sobre as que hoxe xa hai concellos que teñen avanzado, a respecto xa digo dese regulamento que xa ten demasiados anos, moitos anos, que é unha declaración inicial moi positiva, mas que necesita, por suposto, actualizarse, adecuarse, en algúns casos, desenvolverse, non? Recoller tamén normativa que houbo con posterioridade, ditames da Comisión de Toponimia, de organismos internacionais. É necesario, desde esta perspectiva, pensamos nós, que se sustitúe ese regulamento por unha ordenanza para o impulso social da lingua galega, que se dirixan programas ao colectivo xeral de toda a sociedade, mais sobre todo centrándose naqueles ámbitos en que se vexa que é máis relevante, máis importante, a transmisión por parte dos nenos e nenas, en todo o que ten que ver con mocidade, con deporte, con novas tecnoloxías, e incluir tamén dúas cuestións que son moi relevantes e que hoxe en día tamén aparecen incluídas nas ordenanzas municipais dos concellos que, como debe ser o de Santiago de Compostela, deben estar a vanguarda na promoción, na difusión do galego, tamén, xa digo, desde a perspectiva da planificación da normalización lingüística. Neste sentido, o feito de que temos que intentar ser un modelo de uso da lingua, e, polo tanto, que temos que coidar desde o punto de vista da corrección e da calidade lingüística o galego que utilicemos, e isto tamén se pode incorporar á ordenanza, igual que volver a insistir unha vez máis na necesidade de usar unha linguaxe inclusiva, de democratizar a linguaxe en todos os seus usos. É por isto que presentamos esta proposición que esperamos sexa asumida polo conxunto de grupos da corporación. Gracias, Goretti. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. Pois, seguindo a profesora Ainhoa Uribe, a Constitución española recoñece por primeira vez na nosa historia constitucional a pluralidade lingüística do Estado. Concretamente, no artigo 3, dispón no seu apartado primeiro que o castelán é a lingua española oficial do Estado, polo que todos os españois teñen o deber de coñecela e o dereito de usala, pero xunto o castelán, o apartado segundo afirma que as demais linguas españolas serán tamén oficiais nas súas respectivas comunidades autónomas de acordo cos seus estatutos. E, por conseguinte, no apartado terceiro se exixe o respeto a protección das distintas modalidades lingüísticas de España porque son parte do seu patrimonio cultural. A redacción actual do artigo 3, a verdade é que atopa, segundo a profesora Ainhoa, o seu precedente no artigo 4 da Constitución do 31, da República, na que se definía o castelán como idioma oficial da República, pero do mesmo xeito a Constitución republicana recoñecía as linguas rexionais. Pero a nosa Constitución actual, a do 78, foi máis lonxe, o afirmar nese apartado terceiro que todas as modalidades lingüísticas existentes no Estado son un patrimonio cultural que teñen que ser obxecto de especial respecto e protección. Dita especial protección a que se lle confire ás minorías lingüísticas aparece tamén na Carta Europea das Linguas Regionais ou Minoritarias de 1992, que foi ratificada polo noso Estado.
Diso se deduce que España é un país cunha realidade lingüística plural, pero ademais diso se emprega a palabra riqueza, que se refire ao conxunto das modalidades lingüísticas do país, é dicir, o castelano, catalano, vasco, galego, valenciano, aranés, o bable, o fragatino e o panocho mesmo. Falar de riqueza neste sentido significa entender a realidade lingüística do noso Estado en primeiro lugar dende unha perspectiva positiva, en segundo lugar como un todo solidario en tanto se trata dun patrimonio cultural común. Iso implica, ademais, un corte radical co pasado, cunha España monolingüe, quero decir corte radical dende o punto de vista xurídico, porque a realidade lingüística foi sumamente variada tamén noutras épocas. Como sinala o Tribunal Constitucional, o réxime de cooficialidade lingüística establecido pola Constitución e os Estatutos de Autonomía presupón non só a coexistencia, senón a convivencia das linguas oficiais para preservar o bilingüismo naquelas comunidades autónomas que contan cunha lingua propia. Ese mesmo Tribunal Constitucional establece o mandato de todos os poderes públicos, estatal e autonómico, de fomentar o coñecemento e asegurar a protección de ambas linguas no territorio da comunidade. Isto é, todos os entes públicos, incluídas as corporacións locais, teñen que respetar a riqueza cultural e lingüística do Estado español, o que implica velar pola garantía da oficialidade do castelán e das demais linguas cooficiais. A protección do castelán non é competencia exclusiva do Estado e das linguas autonómicas das súas respectivas comunidades autónomas, senón que todos os entes públicos son responsables de protexer e promover o bilingüismo, como deixan patente os estatutos de autonomía, neste caso o de Galicia. Por tanto, as linguas cooficiais españolas non son unha mera anécdota, algo encomiable co que teñamos que convivir pacientemente, senón que o seu estímulo e o seu cuidado ten que ser unha das nosas prioridades. Santiago de Compostela, como capital do país, ten unha responsabilidade maior que as outras cidades en Galicia, de modo que nos entendemos unha das obrigas da nosa corporación é liderar a defensa da nosa lingua a través da proxección de Santiago como capital da lingua galega e liderar un acordo das 7 grandes cidades de Galicia para defender o noso idioma. Dende logo, o voto do Grupo Municipal do PSDG-PSOE vai ser favorable á moción do BNG. Moitas grazas. Gracias, señor Paco Reyes. María. Sí, grazas, alcalde. Boa tarde a todos os compañeros e as compañeiras. Imos votar favorablemente esta iniciativa do BNG, porque a normalización da nosa lingua ten que ser un obxectivo básico e compartido que nos leve a garantir o noso futuro como sociedade diferenciada. O galego aínda necesita dun proceso normalizador no que é fundamental o papel das institucións públicas e, sobre todo, da administración local, pola súa proximidade ás persoas e polas súas posibilidades para influir no coñecemento e valoración da práctica lingüística. Evidentemente, o traballo da administración local debe manterse actualizado, ofrecendo unha referencia constante tanto na súa vertente normativa e de impulso de accións políticas como na súa vertente exemplarizante de espello para o emprego en todos os ámbitos sociais. Por iso concordamos coa letra e co espírito desta iniciativa sobre a implicación do Concello na promoción da lingua, no seu uso e tamén na contribución que debe facer esta corporación cara a un modelo de excelencia lingüística a través da calidade e corrección nos textos da administración. Dito isto, tamén compre ter en conta en relación co emprego da linguaxe inclusiva e o emprego de fórmulas non sexistas axeitadas, non magnificar esta medida como forma de loita contra a discriminación e, explícome, son precisas medidas inclusivas en todos os ámbitos, unha procura que debemos estender ás nosas formas de expresión, pero tamén é verdad e hai que ter en conta que a linguaxe é, sobre todo, comunicación. E na esfera da administración, especialmente, a linguaxe é precisión. Por iso debemos velar porque os nosos escritos incorporen a inclusión, pero sen menoscabo de maior claridade e precisión. A discriminación é un feito social, é unha actitude das persoas. A orixe deste lamentable fenómeno non está na lingua, nin radica na linguaxe a súa solución, porque a lingua en si mesma non discrimina, aínda que a través dela se poden reproducir patróns de razoamento e roles de mulleres e de homes a partir de estereotipos de xénero. Discriminan as persoas, discriminan as ideas e discriminan as actitudes. Oxalá que os problemas se acabasen cambiando os nomes, creando outros novos, ampliando o vocabulario ou modificando os usos lingüísticos. En fin, traballemos para facer as mellores políticas de igualdade, as mellores políticas de inclusión social e tamén para facer un mellor uso da lingua. O que é fundamental é que a nosa lingua e as persoas que a falan non sufran ningún tipo de discriminación
e que o galego actúe en pé de igualdade no concerto das linguas, como maior sinal de identidade e a mostra máis completa do xenio creativo do noso povo. Por isto, como xa dixen, o noso voto vai ser favorable a esta proposta do BNG, máis nada, grazas. Bueno, non é que eu teña hoxe vocación de xertar de portavoz, pero parece que ser que me tocou porque son o responsable de lingua e únicamente ratificarnos en que o noso voto vai a ser favorable, que compartimos o fondo e o horizonte que marca a proposición do BNG, que ademais entendemos a carga simbólica que ten Compostela en canto o que representou dentro do eido local nos procesos de normalización lingüística e que bueno, compartimos polo tanto a proposta feita e imos a votar favorablemente a mesma. Goretti. Nada, moi brevemente agradecer ao apoio. Perdón. Agradecerse o apoio de todos os grupos e teremos ocasión de continuar falando desta cuestión pois unha vez que nos poñamos, non, coas tarefas xa, así que xa iremos logo vendo que hai pois cantidade de cuestións que hoxe xa están solucionadas e que a linguaxe inclusiva que facía referencia pois a concelleira do Partido Popular moitas veces pode ser todo precisa que se queira e que tampouco hai que tomar as cousas, digamos, dunha maneira ríxida, senón unha maneira en que todo o mundo se poida sentir ben e cómoda. Ese é justamente non o espírito non que anima esta proposición. Paco, algo que engadir? María? Pois, señor secretario, entendo que por unanimidade. Proposta 7, proposición do Grupo Municipal do BNG para promocionar e dignificar a inclusión da lingua galega, por unanimidade. Pois por unanimidade. 2 puntos de dación de contas, o punto 8 de dación de contas da Constitución do Consello Municipal de Medio Ambiente, que está a disposición dos homes e mulleres da corporación, e tamén o punto 9, que é a dación de contas, resolucións da Alcaldía, das Concellerías Delegadas e acordos da Xunta de Goberno da Cidade de Santiago de Compostela, que tamén están pois, ao dispor dos homes e mulleres da corporación. Tocaría ahora a comparecencia do alcalde acordada na sesión plenaria ordinaria do día 28 de abril. Imos parar 10 minutos, porque además me fan unha petición tamén, parece ser que polo proceso de streaming, e paramos 10 minutos. Poño o reloxo e intentamos estar en 10 minutos aquí para seguir, que vamos bastante ben.